táboas. Imos traballar con táboas. O primeiro que temos que facer é insertar unha táboa na folla de Word. Vamos á pestaña insertar, na opción tabla desplegamos e temos tres maneiras diferentes. Unha utilizando estas cuadrículas, vemos que aquí podemos escoller o número de filas e columnas. Podemos utilizar o comando insertar tabla, que nos aparece este cadro de diálogo donde establecemos o número de columnas e filas que queremos, ou ben podemos utilizar a ferramenta de debusar táboa. Para debusar táboa empregaremos esta ferramenta, este punteiro en forma de lápiz, no que picando e arrastrando podemos crear columnas e filas. Unha vez creada a táboa, daremoslle formato. Se estamos dentro da táboa nos aparecen dúas novas pestañas de ferramentas de táboa, unha para o diseño, onde poderemos dar sombreados, cambiar os bordes, ou utilizar a opción de autoformato. Temos unha serie de autoformatos para táboas, formatos automáticos, e temos tamén a pestaña presentación, onde podemos desde insertar filas, insertar columnas, eliminar toda a táboa, modificar os tamaños das columnas e das filas. Bueno, temos unha serie de ferramentas que vamos a ir vendo. Vou eliminar estas táboas que teño aquí. Forma de eliminar, seleccionándoa no botón que nos aparece na parte superior esquerda. Cando pasamos o punteiro na parte superior esquerda da táboa nos aparece un punteiro con catro flechas. Picando nel seleccionamos a táboa completa e aí podemos darlle a eliminar tablas, ou no menú contextual tamén nos sae a opción eliminar tabla. O menú contextual obtémolo picando co botón dereito sobre a táboa. Ben, imos crear unha táboa entón outra vez. Insertar tabla, e con isto creamos unha tabla de 4 filas e 2 columnas, por exemplo. Podemos manipulalas seleccionando unha columna, seleccionando unha fila, ou ben seleccionando unha soa cela. Para modificar os bordes, os tamaños das columnas, o ancho das columnas, e situarnos no borde da columna, e picando e arrastrando. O mismo para o alto das celas. Se estamos manipulando e vemos que ao final pues nos quedan tamaños de filas diferentes e queremos igualalas, para facelo automáticamente seleccionamos aquelas filas que queremos igualar e no botón dereito, no menú contextual, nos vai a aparecer distribuir filas uniformemente. Podemos facer exactamente o mesmo coas columnas. Estas tres. Quero que estas tres columnas teñan o mismo ancho. Botón dereito, distribuir columnas uniformemente. Ben, se queremos eliminar unha columna, seleccionamos a columna e na pestaña presentación podemos darlle a eliminar columnas, ou botón dereito, eliminar columnas. Se queremos insertar unha columna, pois situámonos na columna adxacente onde queremos insertar a nova, e podemos darlle insertar a esquerda ou insertar a dereita, ou ben tamén botón dereito, non temos insertar columna, insertar filas arriba e abaixo, funciona exactamente da mesma maneira. Insertar abaixo, insertar arriba. Podemos tamén combinar celas, é dicir, se por exemplo queremos poñer un título nesta primeira columna, seleccionamos toda a columna e combinamos as celas.
convírtese nunha única cela onde podemos poñer un título centrado. Para a alineación do texto temos os botóns de alineación. Escollemos alineado, centrado e vertical. Temos distintas alineacións posibles. Neste caso nos interesa o de alineado vertical. Para modificar os tamaños os saltos de fila e de columna podemos facelo manualmente ou podemos empregar as opcións que temos aquí. Podemos modificar o tamaño da tábua neste botón que temos na parte inferior dereita. Picando e arrastrando podemos modificar o tamaño da tábua. Se despois queremos outra vez que a tábua teña o tamaño da ventá, é dicir, que ocupe o espacio da folla entre os marxes dereito e esquerdo, podemos decirlle autoajustar a la ventana. A tábua adquire o tamaño da ventá. Ben, máis cousas. Se temos unha tábua na primeira fila temos os títulos dos campos, os títulos das columnas, nome, dirección, teléfono, etc. Neste caso, o título, na primeira fila temos o título da tabla, e esta tabla nos ocupa varias páxinas. Vamos a insertar filas para facer a tábua máis grande. Ben, esta tábua, cando ten un número de filas suficientes que non entran na primeira páxina, vai a continuar na seguinte. Entramos nunha nova páxina e a tábua continúa en distintas páxinas, pero nós queremos manter o encabezado, sempre o mesmo encabezado en todas as páxinas. Ben, pois nese caso, aquí en presentación, datos, vamos a decirlle que nos repita o título, cada vez que cambiamos de páxina, cada vez que a tábua cambia de páxina. Ben, nesta segunda páxina a tábua se inicia exactamente co mesmo encabezado, coa primeira fila repetida. Recordamos, es en datos, repetir título. Para o tema de presentación, en diseño podemos establecer sombreados de celdas ou sombrear unha fila completa. Para eso, como sempre, seleccionamos aquelas celas as que lle queremos modificar o formato e damos as opcións correspondentes. Cos bordes exactamente igual. Se queremos eliminar os bordes a unhas celas en concreto, seleccionamos esas celas e eliminamos os bordes desas celas. Se queremos eliminar os bordes ou modificar os bordes a toda a tábua, seleccionamos toda a tábua. E na opción bordes e sombreados, pois aquí podemos modificar. Pois para o borde exterior vamos a coller un ancho, un formato de liña máis ancho, e para o borde interior, pois un punteado, por exemplo. Ben, vemos aquí, borde exterior máis ancho, borde interior punteado. Vimos como combinar celas, simplemente seleccionándoas e en presentación vamos a combinar. Podemos realizar o proceso inverso. O proceso inverso é dividir celdas. Pois decimos dividir celdas, pois dividir en 7 columnas. Vamos a ver que neste espacio me van a aparecer 7 celdas. E da mesma maneira que dividimos celdas, tamén podemos dividir a tabla. Eu quero separar a tabla desde aquí en adiante, que sea unha tabla diferente. Pois en dividir tabla vemos que nos crea un salto de parágrafo e nos divide a tabla. Para volver a unila, o único que temos que facer é eliminar
eliminar ese salto de parágrafo. Aquí temos as dúas táboas divididas, eliminamos o salto de parágrafo que hai entre ela e nos volve a xuntar as táboas. É dicir, en presentación, dividir tabla, e se eliminamos o salto de parágrafo se volve a xuntar a tabla. Hai algunhas outras opcións interesantes, como de autoajustar a tabla ao contenido. Eso significa que os anchos das distintas columnas van a ser as necesarias para o texto que teñamos introducido nelas. Neste caso, como non temos texto en ninguna das columnas, nos escolle o espacio mínimo, bueno, salvo nesta primeira fila. Pero en canto escribo, esa columna vai adquirindo o ancho do texto que estou introducindo. Bueno, pero o máis normal é autoajustar a la ventana. Hai unha opción tamén que é a de ordenar. Se tivésemos unha tabla con datos, poderíamos ordenar eses datos por orden alfabético, dándolle aquí ordenar. Nos pediría por que columna ordenar. Neste caso, como a primeira columna témola combinada, pois é a única que me aparece, pero se non, se tiveramos varias columnas aquí, nos aparecerían os distintos nomes dos campos. Dicía, bueno, quero ordenala pola primeira columna, ou pola segunda, ou pola terceira, e diríamos si queremos ordenar de maneira ascendente ou descendente. Bueno, en fin, si por exemplo quitamos todos os bordes, porque podemos querer traballar cunha táboa sin bordes, é interesante. Vamos a quitarlle os bordes a táboa. É interesante utilizar unha función que temos aquí a de ver cuadrículas, para que, aínda que nos non temos a táboa dividida con bordes en cada unha das celas, sí que as podamos ver para poder traballar con elas. Entón, damos a ver cuadrículas e estamos vendo a distribución en celas desta táboa, pois para poder traballar con elas. Por exemplo, quero cambiar a esta cela, quero cambiarlle as marxes, selecciono esta cela, iso modifica os marxes desta cela. Se quero facer as modificacións en estas dúas, selecciono esas dúas e modifico o ancho. Se eu non selecciono ninguna, bueno, neste momento a táboa é tan irregular que xa é difícil facer modificacións deste tipo, de cambiar tamaños de columnas ao mesmo tempo. Isto me sirve tamén para comentar que antes de combinar celas, antes de combinar debería ser o último que fagamos nunha táboa. Primeiro intentar ter todo o deseño feito, os distintos tamaños de columnas, e por último combinar celas, porque cando temos celas combinadas depois resulta moito máis complicado facer modificacións de tamaño de columnas e de filas. Bueno, aí nos quedaría por último como se asusta a táboa con respecto ao texto, o texto que temos na folla. Si queremos que a táboa estea centrada con respecto ao texto, ou aliñada á esquerda ou aliñada á dereita. Isto, por suposto, funciona cando temos unha táboa que non ocupa todo o espacio da ventá. Vou a crear unha táboa rápido, voulle cambiar o tamaño. Se eu insiro o texto,